tal, señoras e señores? Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Chegou o momento do A Voltas co Prato. Remataron as vacacións para min, pero continúan as receitas na TVG. As receitas que poñedes vos, os da casa, os cociñeiros. Xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e, atención, Paula Martínez. Un aplauso para eles. Hola, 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 hola. Paula Martínez, que nos acompaña hoxe de Betanzos, de Artesa da Mozacrecha. Que tal, como estás? Moi ben. Estás contenta? Encantada de estar aquí. Estás preparada? Estou preparada. Eu hoxe veño un pouco, ainda estou aterrando, porque estou de vacacións. Que sorte. Deixei aquí a Xulio, que ti tamén estiveste de vacacións. Sí, pero non compares, eh? Non, as miñas foron máis pro. Claro, hombre. Foron máis pro. Tamén te la nómina máis pro. Eu? Home. Bueno, que botereo, home, de verdad, que tío. Hombre. Que queredes cociñar? A ver, que vos apetece? A ver o que hai. Damos igual? Sí. Bueno, eu veño cun xerrete. Ves cun xerrete? Pois imos ver que é o que nos trae Sara de Tui. Son Sara de Santa María da Gía de Tui. Vou vos dicir a forma de que eu preparo o meu xerrete. Collo unha ola de barro, pico todos os ingredientes e poños dulcemente na ola. De partir o xerrete a rodajas, pasos pola sartén. Vou colocando rodaja a rodaja en riba a dos ingredientes. Tapo con testo e deixo aí dulcemente. Cando lle quedan 10-15 minutos, boto un pouquinho de pemento dulce ou un azafrán. Frito as patatas, botoas nunha fuente todo en redondo e despois vou poñendo as rodajas do xerrete. Espero que vos guste. Non sabedes o moito que sufrín culinariamente falando en Exipto. Porque o país é bonito, eh? É precioso, ten moitas cousas. Pero o de comer non é o seu. E pediche xerrete e aquí está xerrete. Moi ben. Que vas facer con este xerrete? Pois vou facer un estofadiño, pero con algúns truquiños. Ah. Eu creo que esta é a miña, eh? parecido ao que nos decía Sara, non? Vas seguir, sí, un pouco a súa receita. Sí. Parecido. Así con un pouquinho de variación. Un pouco co teu selo persoal. Non, o teu toque, non? O meu toquiño, sempre. Moi ben. Xulio... Pois eu non me vou parecer nada. Que raro en ti. Vou utilizar a mesma peza, pero co hueso. É co oso, por que? Oso buco. O sea, que é xerrete con oso de toda a vida. Sí, pero ti vas a carnicería e dirías xerrete con oso, non dirías damos o buco. Pero en galego normativo é xerrete con oso. Aí sí? Sí, digo xo eu. Va a estar moi rico, cañeta, non? Bueno, vale, pois veña, poñedevos a cociñar, por favor, veña, va, vou con Xulio. Xulio, a ver, xa veis, mira, fixadevos que foi volver e non me deixou tranquilidade ninguna. Sete kilos e medio de manteiga. Isto é... Sete kilos e medio. Dixen, hoxe ven cañotas, voulle zumbar ben manteiga. Ben. Vale, sí, bueno, sí. Este é a parte do oso buco, ves? Sí. O xerrete, co oso no medio. Perfecto. E vai ir ao forno, vai ser unha cocción lenta. Vale. Prolongada, vale? Unha cocción de 4 horas. 4 horas? Eso é. Entón, o primeiro... É que o programa dura media hora, eso. Se tes nas cociñas de ferro é ideal, porque métela ali e olvidaste... Non me fixaches caso. Digo, sí, que o programa dura media hora. Pero hai máxia, non? Sí. Para ti hai máxia. Bueno, pues eso. Bueno, entón, sal, pimenta, non? Sal, pimenta... Vale. E agora... Un pouco de manteiga. E agora, un pouco non. Ben de manteiga. Que faz, ó? Ben de manteiga. Hai que untalo todo de manteiga. Pero é que eso é manteiga... Con xerrete. No, isto é xerrete con manteiga, cañeta. Non me ataques, que me defendo. Mi má. Sabes como decía meu abuelo? Como? Por que me beliscas e eu estou quieto? É verdad, beliscar é fazer así, non? Pois o mesmo digo. Beliscalo. Entón, botaslle ben de manteiga. Ben de manteiga, sal e pimenta, e agora vámolo cubrir con papel albal. Para que se concentre o calor? No, para que non se nos queime, para que se nos vaya cociñando pouquinho a pouco, vale? Vale. E cubrímolo. Vale. Como isto vai soltando os seus xugos tranquilamente, para que non se nos queime, vamos a botar o equivalente a un vasinho de auga. E despois, vale, espera. Este truco, eu creo que na casa non o vimos moitas veces, eh? Bueno, debe de ser esto, truco novo. Truco é... novo no Voltas co Pratos. Chamade os da casa. Tedes aí o teléfono, chamade. Se tedes algún truco para cociñar o xarrete, a carne, o que sexa. Se fazedes como Xulio, poñedes... Papel de aluminio, botades de auga, cousas raras que fai, facede, non? Contade. Non é raro, ten o seu sentido. Mira, a auga, vale, pa que? A medida que vai soltando os xugos a carne, van se mesturar ca auga e nunca se nos van queimar. Vale. Vale. Nunca van caramelizar. Queremos que caramelice, pero ao final de todo, non agora. Vale. Entón, desta maneira, vai facer unha campana e vai ir cocendo no seu propio xugo, moi despaciño. A temperatura da cociña da casa, pero sin estar a tope de calor. A 150, vale, 160 graus, que se vaya facendo. Porque senón, nun forno como este, lógicamente, é unha risa.
Que vou prender. Era ben. Entón, recordar ya a xente da casa, ten que estar sobre 4 horas. Unhas 4 horas. 4 horas, máis. Unhas 4 horas, este é unha peciña, vale. Pero, lóxicamente, se vamos facer para todos da casa, serán 8 ou 10 trozos. Unha cociña de ferro, isto canto... O mismo. 4 horas, 4 horas. 4 horas que metela pola mañá, entre que vas facendo as cousas, a mediodía te lo listo. Pero con leña de carballo tamén, iso que iso da calor, eh? Home, sí. Da calor, pero hai que ir metendo unha hacha, non hai que ter a cociña. Vale. De hacha en hacha. De hacha en hacha. A ver se despega. Continuo. Veña, vamos ao forno. Bueno, pois vamos a meter no forno. En 4 horas. En 4 horas sacamos. Eu quero o pavo, eh? Faremos máis atendido. Queres o pavo? En 4 horas. A ver, que lle podemos poñer a Xulio? Pavo. Iso que foi? O gato, bicho, dai outra vez. Pois o gato, que eu tiña un que estaba mal da cabeza. Sabes por que o gato? Porque araña, como a mí. Claro, en plan, te arañache moito en Egipto. O que che deixaron. Pasei calor, eh? Sí. Bueno, deixo-te aquí, vou con Paula, vale? Veña, a ver, Paula. Hola, boas. Como vas? Pois por aquí vou, estou selando a carne. Que arrecendo, verdad? Sí. Pois estou selando a carne para que se concentre todos os viños, os zumes dentro. Sí. E despois, con isto, que non o vamos a retirar, porque eu o que lle botei, ademais de aceite de oliva virxen extra, foi un pouquiño de manteiga clarificada. É que se non, cheira así un pouquiño, non? Ese cheira da manteiga. É o rollo así afrancesado, que lle vamos a poñer, que somos moi finos, vale. E vamos a poñerlle o rollo afrancesado. Como se di? Sabes como se di en francés ou non? Como se di en francés o rollo ese que lle está facendo? Pues... Non sei, aquí estou últimamente estou moi francés. Estás moi francés, quero aprender palabras en francés. Dixéronme que estás moi francés. E lle preguntar despois a Xulio, seguro que sabe. Seguro entón, que sí. Importante, selar a carne para que non perda carne para que non... Xa vamos a botar, porque xa está isto que, vale. Que bota lume. Entón, vamos a aproveitar isto que saca unha salsa fantástica, verdad? Sí. Como cheira. Isto podelo mollar con pan tamén. Podelo mollar con pan, vale. Sen problema. Vamos, antes de que sigas, vamos yo deixar cheirar a Sara, que é a convidada veña, de hoxe. Vale. Veña, adiante. Imos chamar. Imos chamar a Sara de Tui. Un aplauso para ela. Vamos alá. Hola, Sara. Hola. Que tal, como estás? Ben. Ven por aquí. Vou por aí. Homem, ainda fixeches moito camiño desde Tui, eh? Un cachinho. Deixa ser corto. Un cachinho de camiño fixeches. Deixa ser corto. Ven, vamos cheirar aquí. Ai. Achégate. Ai. Que non te desmayes aquí, eh? No, que ben cheira. Sara. Wow. Tú máis aquí. Mira. Ves, isto que se bota de menos na casa. O qué? Que non se cheira a través da televisión. Ah, é que este programa, eu xa dixen que tiñen que inventar a televisión polo nariz. Con cheiro. Verdad? Sí. Con cheiro, porque este programa sería espectacular. Wow. Pois. Mira. É que verdad que sí, eh? Mételle aí os fucinhos, mételle os eixos. No, xa. Que? A rapaza sabe, eh? Sabe, tá. A rapaza sabe. Bueno, así que ti cociñas moito xerrete. Sí, non todos os días, a veces. Pero de vez en cando. Sí. É unha carne que te gusta. Sí, na casa gusta. E na casa gusta tamén. Sí. Pero a quen lle gusta máis na casa? O meu fillo encanta, a miña nora encanta, teño un irmán, bueno... Que non lle chiste moito. Sí, gusta máis o peixe, pero bueno, tamén come. Bueno. Entón, ela vai seguir un pouco a túa receita, vai seguir un pouco o teu estilo. Que lle botaches aí? Cenoura. Que tiña aquí cortadas. Sí? Botaxe tamén a cebola, non? Eu non lle boto pemento, non sei se lle botas quizá pemento. Eu poñolle un poquinho de pemento roxo e verde. Como nos facemos así unha cociña de proximidade, pois ciñome así moito ao que hai nas leiras. E agora pemento... En Betanzos. En Betanzos non temos pemento. Tedes máis tortilla. Máis tortilla. Pero tortilla aquí non... De guarnición. De guarnición, o mellor, sí. Por certo, que non nos dixen antes, para a xente que está na casa, ademais de chamar para contar as cousas, pode chamar para gañar cartos. 50 euros dunha vez e 50 do outro. Estad atentos ao que facemos hoxe no programa, porque repartimos moitos cartos no día de hoxe, no Voltas co Prato. Vamos ver a Xulio. Vamos a ver a Xulio. Vamos ver a Xulio. Hola. Hola, Xulio. Hola. Que tal? Benvida. Muy bien. Eu non teño nada para que cheires, de momento. Nada, de momento. Eu collín a mesma peza que propuseche ti, pero con hueso, o sobuco. Ajá. Vale? Sí. Entón, o que fixen foi botar sal, un poquinho de pimenta, untei na toda a manteiga, e agora teño aquí no forno. Pero vai botar aí 4 horiñas de forno, vale? Entón, quedamos pa mañán aquí, xa. 4 horas, eh? 4 horas. Xa quedamos pa mañán, xa. Pa mañán ou pa cenar, despois. Son 4 horas de televisión. Sí, claro. E aquí o que estou facendo é simplemente cocer unha poquinha pataca, porque despois vou simplemente ermagar para facer unha das guarnicións. Vale? E agora estaba cortando unhas chalotiñas, que as vou... un poquinho máis adiante, vou nas saltear con manteiga tamén e vou nas flamear
voy a botar ron. Me van a quedar de maravilla, vais a encantar, xa verás. Pois, Sara, chegou o momento no que me digas cal che ten mellor impresión, así, das dúas. Do que che contaron, do que viches ti. Home, ainda moi cedo. Home, xa, pero... Esta non pinta mal, A de Xulio? Non pinta mal. Non pinta mal a de Xulio? No. É que fastidia e eso, No, a mí non me fastidia. A mí sorpréndeme. Non pinta mal. Bueno, Sara, tenxe que pedir que te sentes na zona de sufridores, de sufridores, despois chamamos, te vale? Veña, un aplauso para a Sara de Tui, que está connosco, na Voltas co Prato, vendo receitas e receitas e receitas. A ver, Xulio, estás... Estou. Estás listo? Estou, esperando. Esperando, ele está ao seu ritmo. E Paula, vale, que che queda? Eu teño aquí un truquiño. Un que? Que che vou a dar, vou a dar a todos, porque eu, por exemplo, fago... ti non mires moito, a ver se non vas a copiar. Eu teño que aprender, non Paula. Non mires moito. Eu fago o infusionado das ervas aromáticas. Distique. É un infusionado. Claro. Bueno, aparte de facerte un té, sí, pois tamén podemos infusionar o que é o noso guiso con no caldo que despois vamos a botar. Poñemos aquí as aromáticas. Eu boteille romeu, boteille unha mestura de pementas e tamén un pouco de tomillo. Pero, isto que fai é condimentalas, non? É condimentalas sen que encontres ervillas flotando. Ah. Isto se pode facer comprar ou tamén podes facer cunha camiseta ou como se facía antes o café de pota, que se facía un camiseta, ou que fora. Un calcetín? Un calcetín limpo, se pode limpo, ser. Limpo, sí. Bueno, si é usado tamén lle dá aroma. Bueno, sí, tamén. Entón, ti vas utilizar unhas ervas, vas meter nun saquiño, este truco, sí. Atención á xente que está na casa, porque ao mellor nunca o vira, este saquiño que temos aquí, o que vai utilizar é para meter as ervas, que van aromatizar toda a base, non do xarrete. Do xarrete. Que maravilla, para non atopar esas ervillas despois cando iso comes. Iso é. Moi ben. Sí. Vale, eu creo que non che queda moito máis que facer, non, de momento. Bueno, de momento se hai que esperar a que se faga o pochado, calma, chup chup. Vale. Eso mételo todo e vai para aí dentro. Bueno, vai pois, para aí dentro, sí. Xa que temos todo preparadísimo, que temos que saber agora é se a Galicia lle gusta ou non lle gusta o xarrete. Como facemos o xarrete en Galicia? Dentro vídeo. Ai, xarrete, sí. Gústame. Xarrete tamén fago, eu fixen de todo. Xarrete de terreno non que eu teño que comprar. O que pasa é que é moi caro. Pero nós matamos becerros na casa. Pero non somos moito de carne. Non, que va. Se non lle gusta, que va, sí. Encántame. Sí, o xarrete en viño tinto. Normalmente asado. Tamén o bote no bolsillo. Para o guiso asado é o mellor que hai. Guisado non o fixe nunca, pero supoño que estará igual. A mí non me preguntes eso, que a mí gustame todo. Eu acompaño con as patatiñas... Zanahoria, la cebolla... Unhas verduriñas... Aceite, alla e perexel. Pimentón dulce... Romero, o mellor que hai. E hierba daqui, hierba de allá, abrir e provenzal. Pimienta. Eso me parece disfrazar a comida. Al ajillo. También está muy bien o clavo. O que te caigas. De cualquier manera está buenísimo. Eso sí, un buen aceite. No hay nada más. Que ganas tiñe de comer xerrete, porque farteima polo e arroz, digo-vos en serio, farteima polo e arroz, e hoxe teño que ir a Xulio facendo xerrete un estilo moi particular, cos. Eu fixen xoxe polo con arroz ás nenas. Ves? Estaba pensando. Ves? Pois mira, sí. Pois farteima polo e arroz. Pois para a próxima é mellor que non vai de vacacións. No. Eu non me queixei das vacacións. Pois... Queixei-me da comida, non máis. Bueno, pois mira, xa teñas chalotiñas cortadiñas e agora voulle dar... Más manteiga, claro. Claro. Máis manteiga. Non xe chegaba a manteiga. Máis manteiga para o rapaz. Mira, vounas brasear... Vounas glasear, máis ben. Vamos a hacer... No, valas manteigar. Vounas manteigar. E ca manteiga vou facer como un glaseo. Ahora, tan pronto se derreta aí. Se derreta. Derrete. E despois vámolas flamexar. Oxe, teño todo en honor a ti. Hai lume, oxe. Hai lume. É porque non me dixen ninguén que había lume. Hai manteiga porque chegaxe tarde. Pero, en serio. Hai lume, oxe, no programa. De verdade. Entón, podo pedir que baixen as luces e todo eso? Oxe, podes pedir o que queiras. Sí. Claro, oi é isto. Por ser o primeiro día. Oi eres el chichi. Vale, perfecto. Veña, pois veña, como vai? Mira, xa empeza a derreter. Vale. E, como non nos fai falta que este quente de todo, para que se vai pochando poquinho a pouco, botamos as chalotiñas. Sí, esa había que cortala. Sí. Botamos as chalotiñas. Hasta teño ganas de axudar, xe. Ti mira como veño xe. Mira un poquinho de sal. Non mareer moito, cañotas. Pinda por río con xuda. Un poquinho de pementa. Mira, e aquí teño un poquinho de orégano en rama, que vamos botar tamén. Ajá. E un poquinho de romeo.
Vale, e o de flambear vai agora, eu podo marchar con Paula. Eu, agora simplemente teño que ir aquí la salteando, vale? Ah, vale, pois pues vou con Paula. Mientras... Sí. Mira, mira como saltea. Mira como saltea. Vale, pois pues vou con Paula. Manchar. Non me manches, Ana, non me manches. Veña. Vale. A ver, ¡ay, oh, que ben che quedou esto! Fixadevos isto, eh? Biches como pochou. Isto é un pochado, además son historias. No, isto é un pochado, isto me meto a bola inteira de pan. Vale. Aquí, Vale, vou che recordar o que leva. Vale, leva a cebola, a cenoura, que estamos en tempada, un pouquiño de aceite de oliva virxen extra, e un pouquiño de aceite de manteiga. De manteiga, de manteiga. E agora vamos a botar, vamos a facer de... dúas cousas. Primeira, o truquiño. O truquiño vamos a botar un pouco de fariña de millo. Vale. Para espesalo, para espesar un pouquiño isto, porque vais a facer tanto, é un pochado tan espectacular que vais a facer un pouquiño máis gordo. Ves como espesa? Sí. Ves como espesa? Ai, o de botar fariña para espesar, como espesante, é un truco moi bo, É un trucazo. E ademais, pero podelo usar para moitas salsas, moitos guisos, para moitísimas, e ademais vale para celíacos. Ah, vale, porque é fariña apta para celíacos. Sí, nós vale, agora vale. Estamos no restaurante facendo, traballando moito neste tema, porque ademais de engordarlas, podes facer iso. Perfecto. E agora vamos a botar a carne. Que está só selada, recordemos. Sí, só selada. Vale. A vamos xa, a botar... Mira, mira o xerrete, espera, que se vexe o xerrete na casa, é que fixadevos que xerrete... Espera, aí, que están vendo aquí Una na casa. Unha preciosidade. Mirade como que peza, Una como se abre, que bonito, sí, sí, sí. É que podemos facer con isto? Morrer de amor. Veña, para dentro. Morrer de amor. É que eu, de verdade, despois de comer... Ti non sabes o que é estar comendo 10 días polo e arroz. E vamos a aproveitar isto tamén. Non sabes. E agora vamos a botar outro truco da miña zona. Pero máis trucos, pero cantos trucos. Sí, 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 a ver, traio moitos. Eu veño a destapar a cociña. Truco betanceiro, outro máis. Branco lexítimo. Branco lexítimo. É unha a uva que temos da ISP de Betán. É un viño con moitas peculiaridades. Por exemplo, é un viño que provén que ten dalle o aire oceánico, chámase de uva oceánica. E ten moita mineralidade e está moi bo. Vale. E pois, nosos guisos facémolos todos co branco lixítimo. Que está facendo un qué? Un guiso. Un guiso. Un bueno, guiso. Por mira, por 50 euros vamos a preguntar a xente da casa. Veña. Cal dos dous cociñeiros ou quen está facendo guiso de xerrete? És ti, non? Creo que sí. Non. A esta hora és ti. A esta hora son eles. A esta hora és ti. Vale. Vámonos cheirar, a ver. Ah, isto teno que vir cheirar, Sara. Que veña, que veña. Sara! Ven aquí, Sara, por favor. Ven, un aplauso para Sara de Tui, que está con nós coxe na volta co brazo. Sara. Hola. Non me quero poñer mandón, pero cheira iso. Cheira iso. Se cheja ali. Cheira aí. Acércate, non tens problema ningún por achejarte aí. Vale. Wow. Que? Vamos que a botar o infusionado. Nada, non digo nada. Cocheiro xa... Quedaste sin palabras, ou? Quedei sin palabras, cocheiro. A verdad... E mira, e fixo unha cousa que contou antes, que isto utilizou para infusionar. Sí. Entón meteulle romeu... Romeu, pementas... Pementas... E tomillo. E tomillo. Vale. Romeu, pemento e tomillo. E pono aquí, colgadinho. Ala. E canto tempo ten que estar? Mentre se coce. Ten que estar mentre se coce. Vale, e agora vou facer outra cousa, que é escachar as patacas. Vale, encantan as patacas escachadas. Pero, que tamén llevan a dar corpo, o guisiño. Pero tamén vamos a meterlle un toque doce, co boniato. Vas a poñer boniato? Que vai dar un tocazo. Vai dar un tocazo. Pero vas... Pero... Ti algunha vez cociñaches con boniato? Sí, fixe no frito. Frito. Como se foran patacas. Más patacas. Sí. Pero así, no. Xa, é como máis doce, non? Sí. É máis doce, ten moitas vitaminas... E agora está moi de moda. Está moi de moda. Entón, vamos a darlle o toque moderno. Vale, xa temos escachado por aquí, xa nos chega... E vamos a deixar facelo. Mira, mentre se fai, que dís que se ten que deixar facendo... Vou xunta a Xulio, porque está mirando pa aquí todo o rato, está nervioso, porque dixo, veo a rapaza nova. Estou nervioso. Veo a rapaza nova. Está nervioso. Eu creo que sí, la chica nueva, la oficina. Sí, a rapaza nova aquí nas cociñas do Voltas co Prato, e dixo, ui, a ver se vou levar nas casas. Pois, o mellor leva, Xulio. O mellor leva, vamos xunta. Te digo unha cosa, é bastante probable que leve nas casas. Bastante probable. A ver, veña. Bueno, mira, a cebola xa está, as chalotiñas, mira, xa están doradiñas, agora abonas... Espera, entón, vamos a pedir aos compañeros que baixen un pouco as luces. Baixamos as luces do plató do A Voltas co Prato, por favor, se me fan caso.
Baixamos as luces do plató. Dúa volta as coprar. Aí está. Botámoslle ron, eh? Non dale, dale. Vai, vai, vai. ¡Yeeha! ¡Qué bonito! Esto queda riquísimo porque va a dar ese toque azucarado que tengo ron. Buah. Un poquillo de perejil también. ¿Cómo son unas chalotiñas? Qué maravilla, ¿eh? Unas chalotiñas glaseadas, ¿ves? Como ayuda, las luces. ¿Cómo ayuda a manteiga o glaseo? Cañotas, sí. Que no confiabas nada. Muy bien, ¿eh? Mira qué brillo. Mira cómo lle queda, como espesillo, ¿verdad? Queda así pochadiño, espesillo. ¡Ah! Eu nunca fixen con manteca. Non, pois con manteca, mantequilla, un poquinho de ron, ou un poquinho de coñá, un poquinho de whisky, iso calquera cousa. Creo que temos unha chamada telefónica, Sara. Teremos que collela, non? Sí. A ver, hola, que tal, Marisol? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? De cariño, pode ser? De cariño mesmo. De cariño, que bonito, cariño. A ver, Marisol, veña, supoño que quererás gañar 50 euros. Bueno, a ver. A ver. Bueno, a ver, como non queres ou non nos queres? Sí, sí, sí. Ah, vale. Pensei que ao mellor nos querías, xe dixen eu, non, Sara? Oh, ti tamén nos queres, non, Sara? Sí, eh? Sí, pero sí. Bueno, a ti non xos vou dar. Vale. Vou dar a Marisol. Si sabe a pregunta. A ver, Marisol, contame, quen está facendo o guiso... quen está facendo co xarrete guiso, o guiso de xarrete? Sara de Betanzos. Sara é a convidada. Sí. Sara é a convidada. de Betanzos é... A cociñeira, pero Sara non é. Bueno, a cociñeira de Betanzos, agora non me acordo do nome. Xa, bueno, dille ti o nome, anda, dille o nome. Paula. Dillo aí, dillo. Paula. Vale, por veña, 50 euros. 50 euros que marchan para cariño, que marchan para Marisol. Menos mal, eh? Vale, gracias. Bueno, un bico xigantesco, vale? Gracias, veña. Bico. Chao, chao, un bico. Teño que pedir outra vez, despois de repartir cartos, que te vai a sentar outro. Muy ben. Vale? Veña, un aplauso. Hasta ahora. Un aplauso para Sara. Esta sí que é Sara. Un aplauso para ela. Mentras vos andades cas vosas cousas, porque entendo que precisades tempo, non? Sí. Voulle contar 4 cousiñas a Galicia sobre xerrete, porque hoxe chegamos ao maravilloso mundo das carnes guisadas. Un paraíso, evidentemente. Como é lógico, antes as elaboracións eran moito máis potentes e enerxéticas para que os comensais recuperasen forzas, pois despois de darlle o asacho ou a fouce, agora as nosas necesidades foron cambiando. E polo xeral facemos guisos algo máis suaves, pero non demasiado que isto é Galicia, eh? Iso sí, fagades como fagades, aquí vos deixo 3 consellos que son a santísima trinidade dun guiso ben feito. Lembrade, sempre, sempre selar e dourar ben a carne, así achegamos sabor ao noso guiso. Empregade un caldo feito por vós, con osos, cabeza de peixe ou o que proceda. Notaredes a diferencia, seguro. E, sobre todo, dadelle tempo e calma ao famoso chup-chup. Iso marca a diferencia. E sí, festa do guiso hai en Paso de los Libres, na Arxentina. Así que seguramente teñan algún galego na directiva. Un saúdo a todos que nos venden dalá, que son moitísimos na canle internacional, non na carne tamén, na canle internacional da Televisión de Galicia. Xulio, a carne internacional é o xerrete que estamos facendo hoxe aquí. Hombre, hoxe, este é carne internacional. Pero non era un jato, non era un jato. Ah, hasta que non... Ah, está. Ahora sí, ahora sí, ahora sí. Bueno, que teñamos no forno? O meu osobuco. O teu xarrete con oso. Oso, eso, eh? Correcto. Canto estivo? 4 horas. 4 horas. A lume moi mansiño, 140-150 graus. Mira, ves? Boa. Como caramelizou solo o final, que non se nos agarrou. Ves? Boa, que maravilla. Isto é para os que sexan da casa de sempre, que teñan unha cociña de ferro. Eso, eh? Se falen unha cociña de ferro, e iso queda... Isto queda exquisito. Mira como se desfai, mira como se solta o oso. Quítalle o oso, mira. Ahora xa non é oso buco. Ahora é sin oso buco. Ves? Que tal a recende? E agora con este xuguiño. Moi ben. Eso xa verás despois, que as pataquiñas, que a ceboliña, que por certo, vou apagar as patacas, que senón temos... Sí. Mira que pintaza, eh? Ui, Paula, viñas moi emocionada, pero... Sí, a verdad que sí. Esto... Sí, promete. Promete, eh? Promete moito, eh? Boh! Que te parece? Bueno, que me parece? Por lo menos, pa empatar, eh? Pa empatar, polo menos. Tens que empratar. Vou empatar. Vale, pues veña. Emprata, por favor, Xulio, a ver como vai. Ai, Paulinha, para ti tamén. Sí, aquí está, mira, todo. As pataquiñas tamén, o boniato... O boniato... O a carniña, todas... Mira. Oh...
Visto como... Dios, e ademais tus guiros son os que podes requentar. Requentar. Claro, claro. Ti despois fas, claro, fas un caldeiro entero. Que é o que nos importa. Claro, e despois requéntalo. Ainda está máis bo. Ainda sí, está sí, máis bo. Mira, mira, mira. Oh. Isto é cocina de sempre. Sí, sí, de toda a vida. Bueno, pois... Tens que empratarte tamén. Vamos a ver. Vale, pois veña, a empratar e chegou o momento de que Sara de Tui veña a probar os pratos de xarrete do A Voltas co Prato. Un aplauso para ela, Sara, por favor. Uf, aquí bueno, estoy. Vente por aquí, mira. Que ben cheira. Que ben cheira. Diera, que ben cheira isto. Que ben cheira. Vamos a intentar dar outros 50 euros antes de que probes. Vale, a ver. Quen asou a súa carne? Ti quen crees que foi? Podes decir o nome. Xulio. Vale, por veña. Por 50 euros, quen foi? Xulio. Pois o que asou a carne seguramente fora... Xulio. Seguramente, 50 euros en xogo. Ala, sí. Chamada ao teléfono do programa. Vente por aquí, Sara. Vente por aquí. Vámonos poñer aquí, na zona de probar. Aí. Obligatoria. Aquí, aquí. Bótate. Aí, aí. Aí está. Bueno, pois temos dúas propostas bastante distintas, eh? Dous xerretes distintos, un que se fixo asado, un que fixo Xulio asado, recordemos por 50 euros, eh? Que fixo Xulio que fixo no forno, e por outra parte temos o guiso que fixo a nosa convidada do día de hoxe. Imos ver cal dos dous gaño a Voltas co Prato, pero aquí no plató arrecenden de maravilla os dous. Sí. E se non, que o diga Sara. Si ou non? Verdade que se... se, se... Pratos bonitos, brillantes, bonitos, coloridos. Bonitos, mira, aquí como bonitos. Se nota que lle meteu manteiga, que brille isto, que é moito. Sí, por favor, Sara, a probar. Vamos a probar. Sara de Tui, vai probando os dous, xa que nós temos que repartir cartillos. Vente para aquí. Vente para aquí, peja tamén, ti tamén, Xulio. Que tal? Botábate de menos. Verdad, moitísimo. E ti que tal? Moi ben. Estás nerviosa? Tamén te botaba de menos. Desde a última vez que nos vimos, ainda pasou tempo, eh? Moito. Ainda pasou tempo. Bueno, vamos repartir cartillos, veña. Hola, ¿qué tal? Boa tarde, Isabel. Hola, buenas tardes. ¿De Carril? Sí. Vale, pues Isabel de Carril, vamos alá. Por 50 euros, ¿quién asou hoxe a súa carne? Julio. ¿Cómo? Julio. Correcto, 50 euros. 50 euros. Gracias. Que tos máis oportuna tivo Julio nese momento, ¿verdad? Sí. Tivo unha tos así un pouco oportuna. Bueno, ¿queres vir un día ao programa? Bueno. Como que bueno. Como que bueno. Un bueno. Irse vai. Bueno é un casi sí. Vale, casi sí. Vale, veña. Pois vente un día por aquí. Vale, un bico gigantesco, enorme gracias, para Carril. Gracias, Fran, gracias. Chao, chao. Chao, chao. Chao. Ai, Dios. Uf, tô nervioso, eh? Paulo, como estás? Estás tranquilo? Fatal. Estás fatal? Fatal. Bueno, queridísima Sara, que secou os beizos despois de probar as dúas carnes que vendes de Tui. Que difícil. Eres a encargada de decidir quen gaña ou a Voltas co Prato do día de hoxe? Vou dicir Xulio, porque nunca probar así, está divino. Xulio é o vencedor do A Voltas co Prato do día de hoxe! Verdad que sí. Bueno, moitísimas gracias por vir, Paula. Xulio, parabéns. Sara, moitas gracias. Pasáchelo ben. Pasáchelo ben. Disfrutáchelo. Divino, sí. Sí? A verdad que sí. Tens que vir outro día. É para conocer esta xente. É para conocer a xente. Sí. Bueno, nos facemos o programa para vos. Un aplauso tamén para Paula, que estivo con nós. Un aplauso para ela, que veu cociñar no A Voltas co Prato. O próximo día tens que vir a gañar. Bueno. Non hai máis. Onde xa miñan xa participar, o próximo día a gañar. A gañar. Vale. Nos marchamos, señoras e señores. Quedan agora co Hora Galega. Vémonos mañá. A Voltas co Prato. Chao.